Ben, moi bo día, señoras deputadas, señores deputados, todas aquelas persoas que se atopan neste salón de sesións e os que nos siguen a través da web da Deputación, a través de internet. Procede celebrar sesión extraordinaria de organización desta Corporación Provincial para o mandato 2019-2023. Hai quórum suficiente para o inicio e desenvolvemento desta sesión, que conta cun orde do día con 11 puntos na mesma. O primeiro deles é a aprobación da acta da sesión constitutiva do 28 de xuño de 2019. Se non hai ningunha cuestión en contra, dámola por aprobada unánimemente. Sí. É a palabra. Sí, vamos a ver, nos estamos de acordo en que a filosofía da acta recolla, pois, cal é tamén, neste caso, o modo de sentir do presidente con respecto ao próximo este mandato, realmente, falando ademais de cales son as súas liñas de actuación, pero nós creemos tamén que nese mesmo sentido, recollendo ese mesmo espírito, tamén debería incluir esa acta o texto de promesa ou xuramento de todos os grupos políticos, porque creo que o presidente utilizou tamén outro tipo de xuramento, pero nós, neste caso, o Grupo Socialista utilizou un xuramento que nós queremos que este íntegramente recollido nesa acta. O xuramento que dice, a promesa é: prometo pola miña conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas de deputado provincial de Ourense con lealtade del Rei, comprometéndome coa rexeneración da vida política, coa distribución democrática de fondos públicos desta administración aos concellos aos que se debe, e con respecto á igualdade e á xustiza social, gardando e facendo gardar a Constitución como norma fundamental do Estado e coa dignidade que debe distinguirme como servidor público desta provincia. Entendemos que esa parte tamén é importante para nós, que debería estar recollida, como os demais xuramentos sin facer, ou promesas dos demais grupos políticos sin facer distinción. Moi ben, pois damos nota, atópase de todos os xeitos na videoacta da sesión correspondente, pero prego ao secretario que incorpore a literalidade da mesma, as promesas, a fórmula de promesa ou xuramento de todas e cada unha das deputadas e deputados. Entón, con esa incorporación, enténdese aprobada unánimemente. Moitas grazas. Pasamos ao punto 2, que di réxime de sesións do Pleno no mandato 2019-2023. Ten a palabra o señor secretario. Ben, bo día, señores e señores deputados. En primeiro lugar, únicamente unha precisión, non se incluiu porque non é unha obriga legal incluílo. Se se acorda incluílo, pois inclúese, porque en principio a fórmula de promesa e xuramento é establecida legalmente, sen prexuízo de que se permita establecer adicións a esa fórmula. Ben, isto simplemente para explicar por que non constaba no borrador da acta. Con respecto á proposta da Presidencia en canto ao réxime de sesións, a Presidencia propón que, de conformidade co disposto nos artigos 46.2a da Lei de Bases de Réxime Local e 47 do texto refundido do Réxime Local 58A e 78 do ROF, se adote por parte do Pleno o seguinte acordo: que as sesións ordinarias do Pleno desta Corporación teñan lugar en primeira convocatoria o último venres de cada mes ás 10 horas no Pazo Provincial. Se coincide en festivo ou a sesión non tivese lugar por calquera outra causa, a supletoria tería lugar o luns seguinte ou o primeiro día hábil posterior, se este fose inhábil, á mesma hora. O Pleno poderá modificar a data das sesións ordinarias tralo informe da Xunta de Portavoces. Moitas grazas. Alguna intervención en relación con este punto? Se non hai, entón sométese a votación este réxime de sesións do Pleno. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado este réxime de sesións. Moitas grazas. Pasamos ao punto 3, que di réxime de sesións da Xunta de Goberno, mandato 2019-2023. Ten a palabra o señor secretario. Perdón. A proposta da Presidencia di que, de conformidade co artigo 211 da Lei da Mención Local de Galicia, corresponde ao Pleno establecer a periodicidade das sesións ordinarias da Xunta de Goberno. Non obstante o anterior, o artigo 112.3 do ROF establece que lle corresponde á Presidencia fixar mediante decreto o día e a hora concretas en que se debe realizar a sesión ordinaria. Por conseguiste, nesta materia, existe un reparto de atribucións entre o Pleno e a Presidencia. O Pleno fixa a periodicidade abstracta das sesións ordinarias e a Presidencia concreta a data e hora en que, cumprindo a periodicidade establecida polo Pleno, se deban realizar as sesións ordinarias. Polo exposto, a Presidencia eleva ao Pleno a seguinte proposta de acordo: establecer que as sesións ordinarias da Xunta de Goberno se realicen con periodicidade semanal e corresponderálle á Presidencia fixar mediante decreto o día e hora en que deban realizarse as sesións ordinarias. Moitas gracias, señor secretario. Alguna intervención neste asunto? Se non hai, sométese a votación este réxime de sesións da Xunta de Goberno. Votos a favor? Votos en contra?
Abstencións? Queda aprobado este réxime de sesións da Xunta de Goberno. Moitas grazas. Punto 4. Creación das comisións informativas permanentes para o mandato 2019-2023. Ten a palabra o señor secretario. A proposta de presidencia expón que co inicio do mandato 2019-2023 resulta necesario que por parte do Pleno se proceda á creación das comisións informativas permanentes de conformidade co disposto nos artigos 32 da Lei de Bases de Réxime Local, 58A, 123 ao 126 e 134 ao 138 do Regulamento de Organización e Funcionamento do Réxime Xurídico. En base a estes fundamentos se propón que o Pleno adopte o seguinte acordo. Crear as comisións informativas permanentes que se indican a continuación. En número de 6. Transparencia e Administración Provincial, Especial de Contas, Facenda e Economía, Cooperación, Infraestructuras e Medio Rural, Reto Demográfico, Igualdade, Benestar e Emprego, Termalismo, Turismo, Medio Ambiente e Cultura, Deportes e Mocidade. Cada comisión estará integrada por 5 representantes do Grupo Popular, 3 representantes do Grupo Socialista, un de Democracia Ourensana, un representante do Bloque Nacionalista Galego e unha representante de Ciudadanos Partido da Ciudadanía. Será presidente nato de todas elas o presidente da Deputación, sen prexuizo da posibilidade da delegación da presidencia de conformidade co previsto no artigo 125A do ROF. No cómputo dos 5 representantes do Grupo Popular inclúese ao presidente. No suposto en que o presidente delegase a presidencia dunha comisión noutro deputado, designarase un representante do Grupo Popular co fin de que manteña os 5 representantes que lle corresponden en cada comisión. Os grupos políticos designarán os seus representantes en cada comisión e poderán acordar a sustitución destes cando o consideren oportuno mediante escrito que deberá dirixirse á presidencia. As sesións ordinarias das comisións informativas permanentes terán lugar do seguinte xeito. Os mércores, a partir das 17 horas da semana anterior á realización do pleno ordinario mensual, Transparencia e Administración Provincial, Especial de Contas, Facenda e Economía e Cooperación, Infraestructuras e Medio Rural. E os xoves, tamén a partir das 17 horas da semana anterior á realización do pleno ordinario mensual, Reto Demográfico, Igualdade, Benestar e Emprego, Termalismo, Turismo, Medio Ambiente e Cultura, Deportes e Mocidade. Non obstante o anterior, e por motivos justificados, a Presidencia poderá modificar os días e horas de realización das comisións, procurando, en todo caso, que teñan lugar entre o luns e os xoves da semana anterior á da sesión ordinaria do pleno mensual. As comisións informativas poderán realizar sesións extraordinarias ou extraordinarias urxentes conforme coas normas xerais de aplicación. Gracias. Moitas gracias, señor secretario. Intervencións dos grupos. Se non hai neste punto, entón sométete a votación esta creación das comisións informativas permanentes. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado este punto. Moitas grazas. Pasamos ao punto 5, que é a designación de cargos e representantes da Deputación Provincial noutros organismos e entidades para o mandato 2019-2023. Ten a palabra o señor secretario. A proposta de presidencia expón que, iniciado o mandato, resulta necesario designar aos representantes da Deputación Provincial noutros organismos e entidades cuxo nomeamento lle corresponde ao Pleno. Polo exposto, se leva a seguinte proposta de acordo a este Pleno, que sería designar os seguintes cargos e representantes da Corporación Provincial nos organismos e entidades que se mencionan. No inorde, presidente, don Rosendo Luis Fernández Fernández, un deputado provincial, don Plácido Álvarez do Baño, un representante de outras organizacións empresariais diferentes da Confederación de Empresarios de Ourense, don Santiago Ferreiro Pérez, presidente da Asociación de Constructores de Ourense, 4 vogais entre persoas con recoñecida actividade empresarial ou profesional, que serían don Miguel Caride Domínguez, deputado provincial, don Aurelio Gómez Villar, asesor da presidencia, doña Margarita Pérez Fernández, e como suplente dela don Gerardo Seánez Hidalgo, e don Bernardo Varela López, deputado provincial. A deputada, doña Montserrat Lamanova, poderá asistir como vintes en voz nin voto. No Consorcio Provincial de Ourense para o Servicio contra Incendios e de Salvamento, como titular, doña Patricia Lamela Rodríguez, alcaldesa de Larouco, e como suplente dela, don Álvaro José Fernández López, deputado provincial e alcalde do Concello de Arrúa. E como titular tamén, don Aurentino Alonso Araujo, sendo suplente doña Susana Rodríguez Estévez. Por determinación do artigo 8 dos estatutos deste consorcio, además destes 2 representantes que designan o acordo, formará parte do Pleno a persoa titular da presidencia ou deputado no que delegue. Xunta Xeral de Acuourense, titular don Plácido Álvarez do Baño e suplente don Pablo Pérez Pérez. Comisión Liquidadora de Urba Ourense, Sociedade Urbanística Provincial en liquidación, don Plácido Álvarez do Baño, don Armando Gea Bouzo, dona Montserrat Lamanova e don Diego Fernández Nogueira, como vocais políticos, digamos, e 5 persoas con especial cualificación técnica a proposta da presidencia, doña María de los Ángeles Cantón Álvarez, doña Marta do Campo González, don Antonio Carlos Sánchez Moro, doña Eva Reza Paz e doña Begoña Álvarez Matos, todos eles funcionarios da Deputación Provincial.
O deputado don Bernardo Varela López poderá asistir de ouvintes sen voz nin voto. Como secretario da Comisión Liquidadora, o titular da Corporación, eu, e como suplente, don Juan Marquina Fuentes, vicesecretario da Deputación. Ademais, é de conformidade co artigo 15 dos Estatutos de Urba Ourense, que establecen que a Xunta Xeral, que este plenario debe designar tamén ao presidente e vicepresidentes da Comisión, se designa presidente da Comisión Liquidadora a don Plácido Álvarez do Baño e vicepresidente a don Armando Ojea Bouzo. Esta é a proposta que se somete a súa consideración. Moitas gracias, señor secretario. Intervencións dos grupos. Si non hai, entón... Sí, hai. Ten a palabra. Si, nós neste punto, ainda que nos vamos a abster, queremos tamén mostrar o noso desacordo con dous aspectos. Un que nos gustaría ter máis presenza, por exemplo, presenza, en definitiva, na Xunta Xeral de Aucuarense, que non hai representación, neste caso, de ningún representante da oposición, e, por outra parte, en Meisa, que nós creemos que é un organismo que está participado económicamente por a Deputación Provincial, tamén se debería traer a este organismo, a administración, neste caso, ao Pleno, e os grupos políticos tamén participar, non? Entonces, tanto no caso de Meisa, que debería figurar aquí e estar dentro das competencias do Pleno, como no caso da Xunta Xeral de Aucuarense, que deberíamos estar algún dos representantes dos grupos da oposición neste organismo, pois nos consideramos que sería máis xusto que actuar deste xeito. Isto lévanos a absternos, non a votar en contra, pero son dúas puntualizacións que creemos que son relevantes. Moi ben, con respecto ao tema de Meisa, non é competencia deste plenario, según me informa o secretario xeral, xa dende hai días que lle evacuei esa consulta, e con relación ás outras cuestións, pois tomamos nota dese rogo, pero votamos a proposta tal e como está formulada ante o Pleno. Votos a favor, votos en contra, abstencións, queda aprobada. Moitas grazas. Pasamos ao punto 6 da orde do día, que di delegacións de competencia do Pleno na Xunta de Goberno, mandato 2019-2023. Ten a palabra o señor secretario. Ben, a proposta da Presidencia expón que, de conformidade co disposto no artigo 83, apartado 4 da Lei de Bases de Réxime Local, o Pleno pode delegar o exercicio daquelas das súas atribucións na Presidencia e na Xunta de Goberno a gasas expresamente exceptuadas no dito precepto. Neste sentido, considerase conveniente a delegación de atribucións do Pleno na Xunta de Goberno co fin de axilizar a tramitación da toma de decisións. E polos postos se eleva ao Pleno a seguinte proposta de acordo: delegar na Xunta de Goberno o exercicio das seguintes competencias. A, o exercicio de accións judiciais e administrativas e a defensa da corporación en materias de competencia plenaria. B, a declaración de lesividade dos actos administrativos dictados polo presidente ou pola propia Xunta de Goberno. C, a concertación das operacións de tesourería que se refire ao artigo 83.2k da Lei de Bases do Réxime Local. D, as contratacións, concesións, adquisicións e allamento de bens e dereitos a que se refire a disposición adicional segunda, apartados 2 e 9 da Lei de Contratos do Sector Público, sen prexuízo das previstas nos artigos 47.2, letras I e M da Lei de Bases, que seguirán sendo de competencia do Pleno. A delegación das competencias en materia de contratación comprende tamén a da aprobación dos proxectos de obras, servizos e suministracións correspondentes, así como a realización de calquera trámite vinculado á contratación de referencia. E a fixación dos prezos públicos pola prestación dos servizos de cooperación e asistencia a municipios e outras entidades locais en materia de servizos relacionados co ciclo hidráulico, conforme cos criterios establecidos na ordenanza que regula os ditos prezos, que abranguerá os aspectos señalados no artigo 3.3 da dita ordenanza. E a fixación dos prezos públicos das publicacións que edita a Diputación Provincial, conforme os criterios do artigo 14 da ordenanza de publicacións, e a fixación dos prezos públicos polos servizos prestados na Escola de Artes e Oficios da Diputación, conforme establece a súa ordenanza reguladora. E outra, a fixación dos prezos públicos polos servizos prestados pola Real Banda de Gaitas da Diputación Provincial de Ourense, de conformidade co artigo 17 da súa ordenanza. K, a fixación de prezos públicos da Escola Provincial de Gaitas, tamén conforme a súa ordenanza. L, a fixación dos prezos públicos polos servizos prestados pola Escola de Danza da Deputación de Ourense, conforme ao artigo 4 da ordenanza. E a fixación dos prezos públicos dos servizos de actividades culturais, deportivas, educativas e de ocupación do tempo libre promovidas pola Deputación, conforme co establecido nos artigos 2 e 3 da ordenanza que o regula. M, a fixación de prezos públicos pola utilización de instalacións e centros culturais da Deputación Provincial de Ourense. N, a adopción dos acordos de necesidade de ocupación nos procedementos ordinarios de expropiación forzosa, a solicitude da declaración de urxente ocupación dos bens e dereitos afectados polas expropiacións e a adopción dos acordos de aprobación inicial e definitiva nos procedementos de transacción conxunta.
O exercicio destas competencias delegadas comprenderá a facultade de resolver os recursos administrativos contra os actos que se diten no exercicio de ditas delegacións e, en todo caso, a adopción de acordos pola Xunta de Goberno por delegación do Pleno requirirá a emisión previa do ditame perceptivo pola Comisión Informativa correspondente agás nos supostos de urxencia nos que se dará conta do acordo adoptado a Comisión Informativa na primeira sesión que este realice. Quedan revogados os acordos de delegación conferidos á Xunta de Goberno no mandato 2015-2019, perdón, hai un erro, 2019-23, evidente que non é, e o presente acordo de delegación surtirá efectos a partir do día seguinte ao da súa adopción sen prexuízo da súa preceptiva publicación no boletín oficial da provincia. Gracias. Moitas gracias, señor secretario. Intervencións dos grupos. Se non hai, entón, sométese a votación esta proposta coa corrección esa no penúltimo parágrafo onde puña 2019-2023, 2015-2019. Votos a favor da proposta? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada. Moitas grazas. Pasamos ao seguinte punto, que é o 7 da orde do día, que di modificación da base 67 de execución do orzamento do exercicio 2019. Ten a palabra o señor secretario. Ben, segundo que me está abrindo o documento. Ben, a modificación da base 67ª das de execución do orzamento, a proposta da Presidencia expón que unha vez constituída a Deputación Provincial de Ourense para o mandato resulta necesario establecer o réxime de dedicacións, retribucións e indemnizacións dos cargos electos provinciais, así como o réxime de contía das subvencións e axudas aos grupos políticos previstas no artigo 73.3 da Lei de Bases de Réxime Local e a dotación de persoal eventual para estes grupos, prevista no artigo 27 do ROF. No caso da Deputación Provincial de Ourense, esta regulación, por razóns de transparencia e seguridade xurídica, se contén nas bases de execución do orzamento, concretamente na base 67. Para o mandato 19-23 se parte do réxime xa existente no mandato anterior, actualizando mediante a súa adaptación a nova estrutura política da corporación nos seguintes termos. Primeiro, mantense o mesmo réxime de indemnizacións por asistencia a órganos colexiados e axudas de custos aos deputados e deputadas provinciais. En segundo lugar, mantéñense as mesmas contías das subvencións aos grupos, incrementándose globalmente ao existir un grupo máis na corporación respecto ao mandato anterior, co mesmo réxime. Se suprime o apartado C7 da base, porque era unha norma transitoria específica para as subvencións anteriores a 2019, que, polo tanto, xa non ten sentido manter. Terceiro, no que atinse a dotación de persoal eventual para os grupos políticos, introdúcense as seguintes novidades. En primeiro lugar, introdúcese un novo tipo de posto, o de coordinador de grupo, que só existirá no Grupo Popular e no Grupo Socialista, atendendo a súa maior dimensión. Redúcese a dotación do Grupo Popular, que dispuña de 7 postos no mandato anterior, quedando en 6 postos, un coordinador, 2 asesores técnicos e 3 administrativos. O Grupo Socialista mantén unha dotación de 4 funcionarios eventuais, sustituíndose un técnico medio por un coordinador de grupo con superior retribución e asimilado ao seu grupo a 1. A praza de persoal laboral destinada a este subgrupo, anteriormente existente, suprímese tras a xubilación do empregado laboral indefinido que ocupaba, sendo sustituída por unha praza de persoal eventual. O Grupo de Democracia Orensana contará cun asesor técnico e un administrativo, reducíndose cualitativamente a súa dotación, dado que no mandato anterior dispuña de 2 técnicos. O Grupo do BNG e o Grupo de Ciudadanos contarán cun administrativo cada un. No caso do Grupo BNG se reduce a dotación de persoal eventual, dado que no mandato anterior tamén dispuña dun asesor técnico. Cuarto, no relativo ao réxime de dedicacións do Goberno provincial, mantéñense os cargos en réxime de dedicación exclusiva xa existentes, presidente, vicepresidente segundo e presidencia do INORDE, e incrementanse coa extensión do dito réxime a vicepresidencia terceira e ata un máximo de 3 deputados delegados de área, sempre que teñan delegada a facultade de dictar actos con efectos frente a terceiros, a determinar pola presidencia. Quinto, no relativo aos cargos propios dos grupos políticos, o Grupo Popular disporá de 2 dedicacións exclusivas, suprimíndose as 2 ao 75% de que dispuña no anterior mandato. O Grupo Socialista contará con 3 dedicacións exclusivas, o que supone un incremento cuantitativo equivalente a unha dedicación parcial ao 50% respecto das que tiña no mandato anterior. O incremento do gasto, os grupos Democracia Orensana, BNG e Ciudadanos terán unha dedicación cada un. E o incremento do gasto que implican estas modificacións estimase asumible a curto prazo a vista do grau de execución actual do orzamento vixente, prevíndose en todo caso a tramitación dunha modificación orzamentaria no prazo máximo de 3 meses para dotar económicamente as partidas que así o exixen. Con base nestes fundamentos, se eleva ao Pleno a proposta de acordo que inclúe a redacción completa da base 67ª e que en principio dou por reproducida porque consta na documentación que se remitiu, agas que alguén quera que lle confirme ou de lectura algún dato. Gracias.
Moitas grazas, señor secretario. Intervencións dos grupos. Sí. Eu creo que por operatividade, dado que o punto este está íntimamente ligado co seguinte, non sei se os demais grupos lle parece ben debatilos conxuntamente, aunque se voten por separado. Gracias. Si todos os voceiros están de acordo, entonces facemos un debate acumulado deste punto, o 8, deste punto 7 e 8, que é a modificación 1/2019 da relación de postos de traballo da Deputación de Ourense en materia de persoal eventual do Gabinete de Presidencia e dos grupos políticos da corporación. Abrimos un turno de intervencións. Grupos que queiran intervir. BNG, ten a palabra. Como trasladamos na Xunta de Portavoces, a intención do grupo do BNG era manter as dúas persoas de asesoramento das que dispuñamos e non disfrutar neste caso de dedicación exclusiva. Finalmente, ao non ser posible esta situación, que no cómputo global vai supoñer unha merma económica para o Bloque Nacionalista Galego, é dicir, que vamos a ter menos partida económica para desenvolver o noso traballo. Con todo, anunciamos a nosa abstención, xa que isto non foi posible. Grupo Socialista. Sí, vamos a ver, nos vamos a facer unha valoración destes puntos, a primeira modificación da base de 67, tamén do seguinte, no sentido de que, bueno, créase neste caso un aumento nada máis e nada menos que do 33%, estamos falando únicamente do grupo do que corresponde ao grupo de goberno, é dicir, anteriormente as retribucións brutas anuales que recibían os cargos electos do Partido Popular no anterior mandato era de 385.000 euros, e neste caso as retribucións brutas anuales do bipartito son neste caso de 510.000 euros. Estamos falando dun incremento dun 32,46%, e non estamos incluindo siquera o que son dietas, que poderíase facer unha valoración tamén do mesmo, pero sin entrar nese debate, non? Hai unha cuestión tamén que é importante, ora hai 3 vicepresidentes, esa terceira vicepresidencia, lóxicamente, para poder constituir ese bipartito, obviamente, que é o que mantén no poder ahora mismo a ambos grupos neste consistorio e tamén, como sabemos, a democracia ourensana e a ambos grupos, o outro bipartito no caso do Concello de Ourense. Claro, hai cousas que tamén chaman a atención, por exemplo, a figura do coordinador de grupo, ese coordinador de grupo que figura destinado neste caso a personal técnico e que vai ocupar neste caso un alcalde do Partido Popular, o alcalde de Cenlle en concreto. Entonces, bueno, pensamos que é un despropósito económico, é algo injustificable, nós estuvemos sempre de acordo no seguinte, mantendo as cuantías que deberían haberse mantido sin facer aumentos para esta corporación, deberían terse feito, nese caso, un reparto proporcional ao que obtuvemos nos resultados electorais de cada grupo político. Nese reparto proporcional, nos, por exemplo, no que corresponde a persoal técnico, obviamente salimos perxudicados, porque tendo un aumento, realmente, pois únicamente temos media dedicación máis como compensación e mantemos os mesmos 4 traballadores. Os mesmos 4 traballadores que xa tiñamos no anterior mandato. Bueno, eso por un lado. Despois, aparte, hai incluso redaccións tendenciosas que nos queríamos que se fixera un cambio. Falo en concreto na modificación da base 67, no punto 5, dice, literalmente, no relativo aos cargos propios dos grupos políticos, o Grupo Popular disporá de 2 dedicacións exclusivas. Que entre paréntesis pon, suprimíndose as 2 dedicacións parciais ao 75% de que dispuña no anterior mandato. É dicir, aumenta a media dedicación, sin embargo, a xustificación entre paréntesis é que se suprimen. E por o Grupo Socialista dice, contará con 3 dedicacións exclusivas, é dicir, aumenta a media dedicación tamén, pero dice o que supón un incremento cuantitativo equivalente a unha dedicación parcial ao 50%. Claro, o 50% tamén é no outro, aumento en 50% para o Partido Popular, aumento en 50% para o Partido Socialista. Non é que a un se lle suprima e o outro incremente, non? Entón, nós temos unha redacción alternativa que pasarei despois, que dice, no relativo aos cargos sen competencia de goberno, que hai que distinguilo tamén, dos grupos políticos, o Grupo Popular dispara de 2 dedicacións exclusivas, no anterior mandato, entre paréntesis, poseía 2 dedicacións parciais desta clase ao 75%,
E o Grupo Socialista contará con 3 dedicacións exclusivas da mesma natureza, poñendo entre paréntesis, no anterior mandato contaba con unha dedicación exclusiva e 2 dedicacións parciais ao 75%. En consecuencia, no que atinxe as dedicacións en competencia de goberno, ambos grupos políticos incrementan unha dedicación parcial ao 50% respecto das que tiveron durante o mandato anterior. Se ben o Partido Popular mingou a súa representación, mentres que o PSDG sucedeulle o contrario. Eso é literalmente certo. E o anterior parece tendencioso. Popular. Gracias, presidente. Bos días, señoras deputadas, señores deputados e demais persoas que nos acompañan ou nos están a seguir neste pleno de organización do futuro mandato que nos vai ocupar. É pouco que dicir ao respecto do contido deste pleno, dado que as propostas de resolución da presidencia perfectamente detalladas polo señor secretario xeral, están suficientemente claras. E máis, con anterioridade foron explicadas e razonadas polo señor presidente e tamén debatidas polos voceiros dos grupos que hoxe estamos aquí. Pero permítame que ca maior brevidade faga as seguintes observacións. No ano 2011, estábamos no entorno do 116% de endebedamento. Hoxe a débeda é cero. E é cero porque así se comprometeu o presidente desta Diputación e os seus grupos de goberno, tanto no Plan Ourense 92 como no Plan de Acción 15-19 que ven de rematar. Froito dun gran traballo, sin duda, e da boa xestión económica conseguimos tamén os maiores remanentes de tesourería da historia desta Diputación. Aí están e hai que recoñecelo. Un logro do grupo de goberno e do seu presidente que a día de hoxe nos permite esta proposta de gasto na política e para os políticos. E para os políticos que hoxe temos responsabilidades nesta Deputación, ben como oposición ou ben como goberno. Facemos unha aposta clara e decidida, sen ningún tipo de complexos, e a facemos pola política, para que os representantes da cidadanía desta provincia fagan precisamente eso, política, e podendo ser política da boa. Neste mandato seguiremos con esta aposta e seguiremos, polo tanto, mantendo as asignacións aos grupos e tamén as dietas por asistencia a órganos colexiados e as indemnizacións por desplazamentos. Debo destacar que contamos con un quinto grupo na corporación, non o olvidemos, cos axustes que lo conleva, sin supoñer merma de ingresos para os 4 restantes. Recoñézano vostedes. Non olvidemos tamén que estamos a facilitar que partidos con un solo deputado poidan constituirse en grupo independente. O noso regulamento interno así o permite, claro que sí, pero non olvidemos tamén o que di ao respecto a Lei da Administración Local de Galicia en canto ao número de membros para constituir un grupo político propio. Con respecto ás adicacións exclusivas, distinguimos claramente as de goberno, que aquí xa se citou, que implican competencias específicas e sinatura con responsabilidades claras e concretas, e as dos grupos políticos. Si ben xa se dixo aquí, permítame novamente que deixe ben claro o seguinte. O Goberno contará con 7 adicacións, utilizando inicialmente 6. Nas adicacións dos grupos políticos melloran ou mantense todos, agás o PP que baixa unha. Polo tanto, contando as que se van a utilizar, incluídas as de Goberno, no inicio do mandato, o reparto resulta ser de 7 para os grupos de Goberno, 6 de Goberno e unha do PP, e 5 para os grupos da oposición, 3 do PSOE, unha do Bloque Nacionalista Galego e unha de Ciudadanos. A coalición PP Democracia Ourensana non utilizará de inicio unha de Goberno, unha do Partido Popular e unha de Democracia Ourensana. Obviamente, se as sumamos todas, serían 10, a mesma proporción, por facer unha comparativa, que no Concello de Ourense. Goberno 10, oposición 5. Non chegamos, polo tanto,
ao límite de 18 dedicacións exclusivas, e digo ao límite de 18 dedicacións exclusivas que establece a legislación vixente para esta corporación. Logo lle porei algún exemplo donde vostedes aquí teñen un discurso e donde gobernan teñen outro. Con respecto aos asesores e persoal eventual, si chegamos ao límite de 27, 14 para os grupos políticos, 13 para o goberno. Dos 14 asesores dos grupos políticos melloran todos, como xa dixen anteriormente, con respecto ao mandato anterior, agás o PP, que baixa un asesor, repito. No goberno, sin embargo, aumentan os asesores e o propoñemos así non por capricho, senón por a nova estrutura do goberno provincial, goberno único, con deputados con competencias máis concretas e moi concretas, e, por suposto, tendo moi en conta os retos do Plan 72-73 que recordo co que se presentou o señor presidente ás pasadas eleccións, o único que así o fixo e que nos compromete a todos, a él e aos grupos que o apoiamos. Créase, é certo, unha vicepresidencia terceira, co fin de mellorar o rendemento da administración provincial nun mandato no que nos marcamos retos e desafíos moi importantes para a nosa provincia. O resultado nos dará ou nos quitará a razón. Non nos prexulguen de antemán. En consecuencia, comparativamente co Concello de Ourense, estamos claramente ante unha mellor situación de todos os grupos políticos, tanto en dedicacións exclusivas como en asesores e tamén en importes das súas retribucións. É dicir, se aplicáramos os criterios do Concello da cidade, sairíamos todos os grupos máis perxudicados. E remato xa, señor presidente, pero antes permítame recordar que esta proposta que hoxe presentamos neste pleno é froito de escoitar a todos os grupos separadamente e tamén en xunta de portavoces, e buscando sempre o mellor para todos e sin perxudicar a ninguén. Como ben di o noso presidente, volvemos a poñer claramente en valor esta aposta pola política. De aí que esperemos que todos os grupos, con nobleza, e eu diría tamén con altura de miras, deixando a un lado a demagoxia facilonga nestes asuntos, o sepan valorar neste mandato que hoxe comeza polo ben do que nos ocupa a todos, Ourense. Moitas gracias pola súa atención. Nada máis. Grazas. Abrimos unha segunda quenda de intervencións. A voceira do Grupo Ciudadanos Partido da Ciudadanía ten a palabra. Bos días, moitas gracias, presidente. Bos días a todos os compañeiros. Simplemente decir que, como xa trasladei na Xunta de Portavoces, dende o Partido de Cidadáns nos sentimos satisfeitos por o reparto equitativo que nos parece que se fixo por parte da presidencia desta Deputación. Tamén agradecer esa creación do grupo propio, xa que realmente teríamos que facer un grupo mixto entre o partido do Bloque Nacionalista Galego e nós, e se tivo a ben gracias a ese regulamento interno que tenga a Deputación de Ourense para poder facer o grupo propio. Como xa dixen en outras institucións nas que estou representada como concelleira en Xinzo, pola miña banda van a ter un marxe para poder demostrar, aínda que non me guste o pacto que vostedes teñen, van a ter esa marxe para poder demostrar o que vostedes din que pode sair adiante, como xa digo, como fago noutras institucións, por exemplo, no Concello de Xinzo, onde apoio e apoiei a candidata Elvira Lama, socialista, e apoio esa coalición de goberno, e doulle ese marxe de confianza porque creo nas persoas e creo nos equipos, non creo neste momento na suma de partidos, non? Entón, polo tanto, pola miña banda, simplemente dicirlles que van a ter ese marxe de confianza. No momento en que teña que criticar algo, o vou a criticar. O mesmo que dixen de que me parece un reparto equitativo para os grupos políticos, agardo que o reparto equitativo tamén sexa para todos os concellos que conforman esta provincia. Moitas grazas. Gracias. O señor voceiro do BNG ten a palabra. Bueno, pois eu unha aclaración o que decía o señor vicepresidente. En realidade o Bloque tamén baixa un técnico, como indicaba anteriormente, non somente o PP baixa un asesor, pero eso non é importante nin o significativo, me parece a min. Por suposto que o Bloque vai estar aquí a labores de oposición, pero tamén vai a respaldar aquelas propostas que consideremos acaídas para a provincia, para
os concellos, que ao fin é a quen se debe esta deputación, e, por suposto, os cidadáns os que representamos. Indicar tamén un punto, e é que, efectivamente, a Deputación reduciu a débeda ata cero. O problema é que iso veo aparellado dunha reducción da poboación da provincia de Ourense nestes últimos 4 anos que, redondeando, estaríamos prácticamente nos 10.000 habitantes. E a verdade é que iso sí que creo que é un reto importante para os que aquí nos sentamos, e é conseguir que esta provincia non siga a ser un deserto demográfico, conseguir que esta provincia pase a ser un espazo para vivir e para traballar, onde os ourensáns se podan sentir cómodos e non teñan que emigrar e podan ter nenos e nenas, que sería, creo que, a gran revolución que agardamos para estes 4 anos. Sinceramente, ou cambiamos o modelo que temos agora mesmo nesta Deputación, ou creo que isto non vai ser posible. Agardo, como ben indicaba a compañeira, que sexa posible unha redistribución dos fondos desta provincia, que sexa posible chegar a todos os concellos con criterios de igualdade, e iso é o que pediría hoxe neste pleno, que sexamos entre todos quen de traballar por esta provincia e, sobre todo, polos seus cidadáns, tendo como referencia, por suposto, os concellos, que son, finalmente, especialmente os concellos de menos de 20.000 habitantes, como ben sabemos, os que se debe á Deputación Provincial. Nada máis, e moitas grazas, agardo que isto sexa posible. Moitas grazas. Ten a palabra o voceiro de Democracia Ourensana, cando queira. Bos días a todos, moitísimas gracias. Ben, eu quixera engadir unha petición, a petición do voceiro do BNG, e é coherencia política e identidade de discurso aquí e nos sitios onde se goberna. Xa escoitei a palabra despropósito económico polo custe desta corporación, un custe que, ao parecer, se incrementa en torno ao 33-34%. Isto está dentro da horquilla de incrementos da inmensa maioría dos concellos e institucións corporativas desta clase en Galicia, e está na prensa, calqueira o pode ver. Por lo tanto, non estamos facendo nada que non faga a inmensa maioría dos concellos gobernados polo Partido Socialista na Comunidade Autónoma de Galicia. Concretamente no concello do que usted, señor Villarino, ven, o concello de Amoeiro, o incremento do custe do 36%. Entonces, claro, eu me pregunto por que aquí se ven a criticar un incremento de custe cando no resto, prácticamente dos concellos de toda Galicia, estamos nesa horquilla, en ese incremento. Ademais, neste caso, fago meu o discurso do voceiro do Partido Popular porque é precisamente o que dixen no Concello de Ourense. Hai un incremento de custe, primeiro, porque hai un grupo político máis, pero tamén hai un incremento de custe porque a oposición está se lle dando máis xogo, máis recursos, a pesares de que, bueno, diga vostede que non lle chega o número de personal eventual, pero en calqueira caso, iso supón un incremento de custo, o mismo que sucede no Concello. Non vou a estenderme, posto que está perfectamente expresado por o voceiro do Partido Popular e non quero facer duplicidades, pero en calqueira caso, o custe desta corporación pareceme absolutamente axeitada para os fines que ten que abordar. Axeitada para a oposición, para facer o seu traballo. Incluso hai partidos, opcións con un solo diputado, que dispondrán da dedicación exclusiva, o cual me parece absolutamente correcto. O Partido Socialista dispondrá de 3 dedicacións exclusivas. Nós non a vamos a utilizar, témola en abstracto, pero non a podemos utilizar, somos un grupo pequeno e non temos xente para ocupala. Vale, solle sincero, non? Falle gracia, pero é que é verdad. Por lo tanto, aforramos o coste. Despois xa falaremos na seguinte de como algún voceiro, que é voceiro aquí, é voceiro no Concello, e además de ser voceiro nas dúas institucións, ten un compromiso de exclusividade, de traballo exclusivo aquí, que además que lle permitan continuar con a súa actividade docente e cobrar por lero de outra administración. Pero iso creo que o seguinte punto xa faláramos dele. Gracias. Un Grupo Socialista. Sí, vamos a ver, non deixa de ser paradóxico, non, que me fale o voceiro do goberno do partido, deste caso de Democracia Ourensana, de coherencia política. Podría ser un chiste. Podría ser un chiste porque a súa coherencia política me parece a min que non fai falta nin falar dela. A súa nin a dos seus compañeiros, non? Creo que non estamos para eso hoxe, por tanto, palabras como demagoxia e coherencia política, vamos a deixar para outro lado, porque igual podemos facer un discurso monográfico e un pleno absolutamente monográfico sobre o que é coherencia política, porque, vamos a ver, é que ten coña a cousa.
Pero, dito isto, vamos a falar de varios asuntos. Houve unha xunta de voceiros, señor Plácido, ten vostede razón, na xunta de voceiros manifestei un rogo porque non estaba de acordo nin moito menos co personal político asignado. E máis, dixenlle naquel caso a democracia orensana que non lle correspondía, serían eles os que terían que ceder, cousa que graciosamente declinaron. O cal é respetable, porque cada un fai as súas cábalas, fai as súas contas, e ao facer as súas contas tamén, pois, obviamente non ocupa unha dedicación exclusiva, señor Caride, porque xa ten no Concello de Ourense. A ver, non pode ter dúas. A ver, se pudera, estou seguro de que ao mellor intentaría. Pero non é o caso. Entonces, claro, a cuestión hai que ser realistas, e demagoxia é a palabra que se utiliza para eso. Vostede non a pode utilizar porque xa ten ocupada. A min pasaríame o mesmo, verdad, se tuvera dedicación exclusiva no Concello de Ourense. En calquera caso, que a Deputación teña débeda cero, claro que sí, é resultado dun ERE, entre outras cousas, e é resultado da falta de inversión, entre outras cousas, e é resultado, a fin de contas, de cadrar as contas para que den, non? O que eu me pregunto é se iso é política da boa, como di vostede. A política da boa lle coincido plenamente co voceiro do BNG, e por iso insistimos no seu momento, insistín hoxe, na fórmula de xuramento, é que aquí se leva adiante non un plan 72-73, nin un plan con todos os setes do mundo, sino un plan único, como nós queremos, que se leva adiante como xente precisamente de democracia orensana cando estaba antes desa coherencia política que ten agora, decía que estaría totalmente a favor. Tempo terán de demostrar se están a favor de que progrese a provincia ou se manterán, lóxicamente, un plan que antes non era seu e que ahora abrazan. Por lo tanto, sobre eso non moito máis que dicir. Asesores, 27, o límite, moi ben, pareceme ben, distribúense conforme o que decíamos, conforme o criterio objetivo. O BNG é certo que perdeu, é certo, pero que perda, neste caso, o Partido Popular é o normal, porque baixou 2 deputados. É o normal. Que perda e que baixe, neste caso, o Democracia Orensana, ainda que non baixou deputados, tamén é o normal, porque tamén baixou o seu resultado político. Por lo tanto, nós o que pedimos é unha redistribución sen aumento. Por lo tanto, reitero o que digo, e aparte outra cousa máis, que sería unha falsidade. Este aumento, co que eu non teño que ver, teño que dicilo, porque eu non son alcalde de Amoeiro, que eu saiba a estas alturas, ese aumento de 36% é radicalmente falso. Voten contas, porque é moi fácil que veña un voceiro do seu partido que diga o que quera dicir. Pero non é verdad. As cousas hai que leválas á práctica con números. Non se pode vir a utilizar argumentos falsos. Entonces, corrixos, mellor que vamos a desquitar de falsos, inexactos, mal informados, desinformados, como queramos chamar. Por lo demais, cando falamos, señor Plácido, eu concordo con vostede, que os grupos minoritarios teñen representación, que teñen asesores, pareceme perfecto para poder desenvolver o seu traballo, sen dúda, sen dúda. Pero estamos falando do aumento do grupo de goberno, non estamos falando do aumento que se xenera por ese concepto. O aumento de 385.000 a 510.000 é do grupo de goberno, do Partido Popular ao grupo de goberno bipartito. Nada máis. Grazas, señor Álvarez do Baño, Grupo Popular, ten a palabra. Gracias, señor presidente. O agradecemento do meu grupo a señora Lama. Dicen alá por a miña terra que donde o volume sempre queda brasa. Verá como nos vamos a levar ben durante este mandato. Segurísimo, ademais, porque usted non diferencia moito de nós. Anque o dixera, pero non é verdad. E tamén o señor Varela López por a súa abstención. E con respecto ao señor Villarino, home, eu diría que deixe de falar xa de bipartito. Vamos a demostrar que non o somos. Deso teñen vostedes experiencia, e malísima experiencia. Vostedes é donde gobernaron, lamentablemente, porque se a tuveran vostedes solo non pasaba nada. O mal é que a teñen os cidadáns. Nos vamos a demostrar que somos un goberno único e unido. Verá o vostede, non prexudgue antes, verá o vostede. E, bueno, con respecto os cálculos que vostede fai, eu xa lle dicía antes que vostedes teñen un problema sempre, e creo que usted ven co mismo, non? Que donde gobernan teñen un discurso, e donde non gobernan teñen o contrario. Entonces a credibilidade faise pequena, non? E eu lle vou a por un exemplo. Non lle vou a por o da Diputación de Coruña porque non nos parecemos en nada. Non se pode fazer demagoxia, porque eu a critico e non a vou a facer eu. Tampouco lle vou a poder de Lugo, que é o exemplo máis paralelo que temos aquí na cercanía. Por qué? Porque todavía non a constituíron, que o fan o próximo venres. Non? Pero vou a poñer o exemplo onde vostedes cogobernan, supoño que aí será un bipartito, supoño, na cidade de Lugo. Na cidade de Lugo. Vou dar uns datos solo e con isto remato, porque eu non vin hoxe para polemizar. Non o fago nunca, hoxe menos.
Mire vostede, dice que incrementaron en torno aos 230.000 euros o custe das retribucións e asignacións. Iso un dato que me pasa que debe ser certo. Hai 14 dedicacións exclusivas, 14. Fíxose usted, vou dar os datos. 14. O PSOE, 8. O BNG, 5. E Cidadáns, que son o cogoberno, aí será un tripartito, repartironse unha que lle correspondía entre os dous concelleiros. Bien, 14, que a señora presidenta. O PP, 2, baixaronlle unha. Asesores. Pois mire, o PP con 10 concejales ten 3, mantuveronlle as mesmas que no ano 15. O PSOE con 8 ten 9. O BNG con 5 pasou de media a 5. E Ciudadanos, unha. Estos son datos certos, donde se diferencia, e eu entendo así, non quero fazer demagoxia, o goberno e a oposición. Donde hai goberno, e evidentemente aquí de 8 concejales, 9 asesores, o BNG de 5 concejales pasa a 5 asesores cando tiña medio, pois bueno, eu xa o digo como exemplo. Teñamos credibilidade e falemos máis ou menos, xa non digo igual, pero máis ou menos en todos os sitios. E, por certo, mantemos a proposta tal como a presentou o señor secretario xeral. Moitas gracias. Moitas gracias. Rematado o debate dos puntos 7 e 8, procedemos á súa votación por separado. Votos a favor do punto 7, a modificación da base 67 de execución do orzamento do exercicio 2019. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobado este punto 7. E votamos o punto 8, que é a modificación 1/2019 da RPT da Deputación de Ourense en materia de persoal eventual do Gabinete de Presidencia e dos grupos políticos da corporación. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobado tamén. Moitas grazas. Pasamos ao punto 9, que di autorización ao deputado don Rafael Rodríguez Villarino de compatibilidade. Ten a palabra o señor secretario. Sí, a proposta da presidencia neste punto é a seguinte. Con data de xullo de 2019, o deputado provincial señor Rodríguez Villarino presentou unha solicitud de autorización para posibilitar o exercicio do seu cargo de deputado en réxime de dedicación exclusiva co desempeño do posto de profesor asociado na Universidade de Vigo a tempo parcial. Con data 11 de xullo, a Secretaría Xeral desta Corporación emitiu informe favorable a esta solicitude e polo exposto a Presidencia eleva ao Pleno a seguinte proposta de acordo. Autorizar ao deputado provincial don Rafael Rodríguez Villarino a compatibilidade do seu cargo de deputado en réxime de dedicación exclusiva co desempeño do posto de profesor asociado T3P4 na Universidade de Vigo. Autorización que queda en todo caso suxeita ao cumprimento dos límites establecidos no artigo 7 da Lei de Incompatibilidades. Moitas gracias, señor secretario. Intervención dos grupos. Sí. Señora Lama, ten a palabra. Eu simplemente quero aproveitar para respostarlle ao meu ben querido amigo Plácido. Dende logo, non son diferencias con vostede as que estuve, nin con moitos compañeros que están sentados en frente aos cales moitos considero amigos. Por un lado está a política, por outro lado está os amigos. Sí que o que quero que quede constancia é que as cousas que dixen no pasado sí que son certas e non foron con vostedes, sino con outras persoas, expolíticos, exalcaldes que as políticas do seu partido mantiveron e manteñen na sombra e así teñen o Concello de Xinzo e así se perdeu a maioría no Concello de Xinzo. Dende logo repetir que primeiro están as persoas e por encima de todo están as persoas, os amigos. Considero que teño moitos amigos en todas as bancadas, na maioría na do Partido Popular onde eu estive fai uns meses, pero recalco, as miñas diferencias creo que todo o mundo sabe cales foron e dende logo todavía sen hai nada máis. Moitas grazas. Grazas. Unha outra intervención máis. Si, Grupo Socialista. Sí, eu primeiro non sei se eu nesta votación podo participar. Entendo que teño que absterme. Para xustificar, digamos, neste caso a solicitude, podo participar ou tampouco debo? Non sei. Si, dende o momento que presentou o escrito, pode argumentalo, pero outra cousa é votar, non? Por facer
facer unha aclaración por se alguén lle sorprende. O Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico di que unha norma que eu considero que está obsoleta e que, en entender, tácitamente derogada, chega a dicir que os interesados nestes casos deben incluso ausentarse dos seus desexos. A min sempre me parece unha norma absolutamente excesiva e trasnochada, primeiro porque non creo que a presencia do deputado provincial condicione ou coaccione o voto de ninguén. E aquí o criterio nesta Deputación foi sempre non exixir, un criterio que mantén o pleno, pero por iso quero advertirlo expresamente, non exixir eso que, insisto, semella unha norma do ano 1976 que está hoxe por hoxe obsoleta en canto a non permitir a presencia do interesado. Ademais, é unha cuestión discriminatoria. Calquera interesado, xa que estivera nun grupo de, non sei, de expropiados ou de contribuintes, poderían estar, obviamente, presenciando o pleno. Non sei por que un deputado vai ter menos dereitos que o resto dos cidadáns. Por tanto, eu entendo que pode estar no pleno e que incluso pode facer algunha intervención. O que non poderá é votar para non condicionar a decisión da corporación. Bueno, moitas grazas. Agradezco a aclaración. Ademais, pareceme generosa a opción de non ter que abandonar, neste caso, o salón de plenos. Eu simplemente quero dicir que se fai esta solicitude sobre a base de unha posibilidade real e legal que existe, que así dice que sempre que sexa unha dedicación a tempo parcial no ámbito da docencia é posible e compatible realizalo en consonancia con unha dedicación exclusiva noutra administración pública. O por que o fago? Pois obviamente por dous motivos. Un motivo porque creo que é importante na miña condición de profesor asociado trasladar o que é a universidade o coñecemento da vida real, que é o que foi un profesor asociado, e mantendo un vínculo coa universidade que é, digamos, a base real de toda a miña formación, e entendendo que é proveitoso para a sociedade, que para mí mesmo pois considero que é xusto. Non o fago con ninguna outra pretensión, e ese é o motivo por que fago a solicitude, ni máis ni menos. En todo caso, trátase dunha dedicación de moi pouquiño tempo, apenas unhas horas polas tardes, e que non lle resta, entendo que non lle vai restar nada a miña dedicación, como así levo facendo estes anos, mentre estuve en outra administración pública, rexendo nese caso. Nada máis, grazas. Outra intervención? Sí, señor Caride, Democracia Ourensana. Vale, gracias. Ben, non vou a discutir as cuestións de fondo, señor Ullarino, pero si a forma, porque vostede que ten unha certa inquina con Democracia Ourensana que nos leva dando leccións de ética dende o día 15 de xuño, o que si lle quero dicir é que a min resultame certamente curioso que o primeiro escrito que entra nesta corporación do Partido Socialista neste mandato é a súa petición de compatibilidade. Segundo lugar, cando todavía non sabemos se vostede, porque oficialmente non sabemos se vostede vai ter a dedicación exclusiva. Vostede acaba de votar agora en contra do réxime de dedicacións. Por lo tanto, ese réxime, que voto eu aquí? Porque non sabemos, vostede está en contra do réxime de dedicacións que aquí se acaban de expoñer. Sin embargo, vostede, por lo que se deduce deste escrito, pretende ser o diputado con dedicación exclusiva aquí. Extremo que nestes momentos ainda descoñecíamos. Vostede foi candidato ao Concello de Ourense, polo seu partido, o propio, e é voceiro no Concello de Ourense. Supoñíamos que a dedicación exclusiva onde a debería obter no Concello de Ourense, pero non, pida aquí na Diputación, e non sei se será porque aquí se cobra máis que no Concello de Ourense. Dende logo aquí vai cobrar vostede 41.000 euros. Vostede non teña necesidade de vir a facer este trámite. Vostede podía perfectamente obter unha dedicación parcial ao 50 ou 75% e dedicar o resto do tempo á súa actividade docente. Vostede ten un compromiso con esta corporación de dedicación exclusiva. Iso é polo que se lle vai a pagar os 41.000 euros anuais brutos, por dedicación exclusiva. Hai outros profesionais que temos que queren compartir a súa outra actividade, ben privada ou ben docente, e teñen a opción de facer unha dedicación parcial. Eu voulle votar a favor, porque é unha opción legal que vostede ten. Pero eu vou pedir que no sucesivo se absteña de dicirme cousas como as que me acaba de dicir fai un rato de que é unha broma falar de coherencia política. Aquí, no anterior mandato, agora non lembro exactamente se foi neste ou no pasado, o seu grupo votou en contra dunha petición idéntica a de vostede con un funcionario de carrera. Que iso sí que non teñen máis opción que pedilo, porque son xente que teñen unha obligación de prestar o 100% do seu servizo á administración e que non poden compatibilizar se non hai unha autorización ca docencia. O seu grupo,
ademais, o tema das compatibilidades no punto de vista xurídico é un tema certamente polémico, tanto na doctrina como na ética política. É dicir, a capacidade de cobrar de dúas administracións públicas. Eu entendo que, perfecto, está usted no seu pleno dereito levar a súa experiencia política ao ámbito da docencia. Pero hai fórmulas e fórmulas políticas. Por eso lle vou votar a favor. Pero, oiga, acaba de facer vostede unha contradicción enorme. Acaba de votar en contra do réxime de dedicacións. Non sabemos todavía se vostede iba a ser ou non o diputado ca dedicación. E antes de nada xa está pedindo a dedicación. Oiga, e falaba vostede de votar a conta. Podemos votar a conta, señor Villarino. Vostede vai cobrar 41 euros brutos aquí no ano na Diputación Provincial. Vai cobrar as indemnizacións que lle corresponden no Concello por ir aos plenos e as... Vostede vai ter uns ingresos que non sei se o vosso grupo sabe, eu non sei o que vai cobrar na universidade, pero que posiblemente vai ser vostede un dos políticos mellor pagados desta provincia de Ourense, por riba do presidente da Diputación e por riba do alcalde de Ourense, sumando todas esas retribucións. Dá a sensación de que vostede ven a política por diñeiro. É que, vamos, outra cousa non se explica. E perdone que me poña así, porque eu o que non vou aceptar é que me este dando leccións ou que me dixere aquí, cando se constituiu este pleno, que non tiña, que é o pacto da vergoña, que tiña que mirar para baixo. A min pareceme que esta petición que fai vostede, vou a calificar, e perdóneme usted, como a dedicación da vergoña. Porque vostede non tiña por que facer eso. Vostede pide unha dedicación parcial, o 75%, e compatibiliza perfectamente coa súa actividade docente. Eu nunca, é dicir, eu terei cometido erros na miña vida pública e privada, seguramente, e moitos. E vostede botou-mos en cara, pero seguramente este erro nunca o cometiría, porque a min caeríame a cara de vergonza despois dos ingresos que estou tendo, inda vir aquí e pedir a dedicación para continuar na universidade. Eu teño feito moitas colaboracións con universidades e con entidades de todo tipo sin cobrar, porque o que vostede está pedindo aquí é que se lle permita que sexa retribuído ese traballo. Vostede pode levar a súa experiencia na universidade a foros, a cursos, e pode renunciar a cobrar. Ahora ben, vostede é o que decide, o que pide e o que deixa de pedir. Está no seu dereito, é a súa decisión ética e política. E eu, como é un dereito que está na lei, vou votar que sí. Pero, por favor, non me volva a dicir ni mu respecto de que se non temos nos ética política, ni nos acuse de nada, porque o que acaba de facer vostede aquí, para mí, é vergoñento. Grupo Popular ten a palabra. Gracias, presidente. Moi pouco que decir. O señor Caride explayouse e feitas as contas, que non dudo que as fixera ben, evidentemente, señor Villarino, vai ser usted un dos políticos mellor pagados de Galicia, senón o mellor. En todo caso, eu felicito por eso, eu felicito. Ahora, outra cousa é de onde vai sacar usted o tempo, que espero que, eu supoñolle capacidade de traballo enorme, porque líder aquí do seu grupo, líder aquí un pouquinho máis alá da cidade, con todos os problemas que vostedes din que ten, e profesor na universidade, e os cargos orgánicos que no partido supoño que lle ocuparán tempo, aunque é un tema particular seu, por xa digo, como dicen alá no meu povo, vai ter que atar as zapatillas para chegar a todo, pero bueno, ben retribuído vai a estar, escoitadas as contas do señor Caride. E adiantolle tamén que vamos a votar a favor, por suposto que vamos a votar a favor, e non antes recordarlle, señor Gómez Pérez, non se me poña nervioso, que usted é así impulsivo, non antes recordarlle que vostedes, e usted o propuxo, votaron en contra no ano 13, en outubro do ano 13, de reconocerlle a nosa interventora, a de todos, de reconocerlle algo similar. Prediquemos co exemplo. Moitas gracias. Segunda quenda de intervención sobre este asunto. Grupo Socialista. Bueno, isto pensei que era unha cuestión de trámite, pero veixo que non. E como non é unha cuestión de trámite, eu voulles a pedir unha pequena petición tanto no señor, neste caso, representante do Goberno bipartito por Democracia Ourensana, como neste caso o voceiro representante do Partido Bipartito por o Partido Popular, que cando voten as contas do que vou a cobrar, as publiquen e despois desmintan oficialmente todo o que acaban de decir por falso. Directamente por falso. Non vou a cobrar nin por asomo o mesmo co presidente da Diputación Provincial, nin con moita máis xente. Porque sabe por qué? Porque as contas non son esas, non se pode falar de ouído. Eu pregunto,
realmente como se pode falar así, sin ningún tipo de criterio, decir calquera cousa, soltala nun ámbito público e grabado ante a televisión, e despois pretender quedar como personas honestas. Señores, sumen e despois fagan contas, porque en ningún caso é así. E pídolles, simplemente pido eso, que queda grabado e hai videoacta. Comprobadas as retribucións que vou a ter, quero que despois se desminta oficialmente que ambos os dous recoñezan o seu erro, cando comparan o meu salario co do presidente de Deputación ou co de outros organismos e que digan que son o político mellor pagado de Galicia. Tan pronto o desmintan, entón a partir dese momento empezaremos a falar en serio neste pleno. Mentres, dedicarémonos a ter demagoxia, a ter falta de criterio, a faltarlle a xente, a faltar a verdade, e, ademais de todo o anterior que dicen, que eu lle teño particular inquina a democracia ourensana. Non, home, non. Se eu tuera inquina, diría moitas máis cousas que de momento non vou dicir, pero que chegado o momento si o farei, non? E, ademais, mire, vamos a votar en contra das dedicacións? Claro que sí, porque non estamos de acordo con elas, non quero dicir que non as queiramos ter. Os argumentos son eses. Vostede dedícase á abogacía ou a que se dedica? Porque eu teño serias dúbidas de que lle queden moitos clientes despois de escoitar as súas intervencións. É dicir, eso por un lado. Coherencia política non me pida, por favor, vostede. Vostede non, Vostede non me pida coherencia política. E o máis importante en todo isto, un pode dar clase gratis, non de modo oficial, claro que sí. Vostede non a deu de modo oficial, entonces van a invitar nun momento puntual. Incluso pode ser un profesor invitado, que é unha figura oficial que asiste, pero o ámbito da universidade non é o seu ámbito, por o que vexo. Entonces, a universidade funciona con uns criterios e con uns parámetros. Como dedique o meu tempo, señor Dobaño? Pois, bueno, é cuestión miña. Tamén ten vostede que saber que é cuestión miña, non súa, só faltaría que me ordenasen o meu tempo. E, en calquera caso, o que eu fago sempre de modo aberto, ante honestidade, é legal. É sin contradicirme. Que vostede dixo que en anterior mandato este grupo, bueno, deste grupo só quedan 2 persoas. Non sei en aquel momento cal foi o criterio. Falamos de unha persona, de un traballador, non sei, non podo discutir. Pero sí podo dicir unha cousa. Sabe por que se trae hoxe este punto? Vou explicar ahora mesmo. Traes agora este punto porque as renovacións dos profesores asociados fanse no mes de setembro. A miña renovación está pendente dunha concesión, neste caso, de unha compatibilidade que non se pode facer noutro momento. Se houbera outro momento, pediríamos noutro momento. Entende? Non o puden facer antes porque non era membro desta corporación, non o podo facer despois porque que eu saiba non vai haber plenos en agosto. Vostede parecerálle mal. E a min, ao mellor, pois mire, pode dicir, pois podíamoslo pedir noutro momento, pero fale vostede que a universidade póñase de acordo con eles e dígalle vostede cando lle apetece que se faga. Non é o primeiro punto que tampouco traemos aquí, pero desde logo é un punto necesario si aspiro a ter esa compatibilidade que é, pois mire, eu levo moitos anos de profesor, eu fixen a miña tese de doutoramento, eu teño as miñas inquedanzas no ámbito universitario e transmítolle ao alumnado todas aquelas cousas que creo que son boas para cambiar esta sociedade. Dou clase de avaliación de programas sociais. E a avaliación non pasaría moitos filtros das administracións públicas se se fixera cos criterios que facemos na universidade. Eu pretendía levar eses mesmos criterios á vida pública, pero vostede impediuno, vostede con outra xente. E fálame de demagoxia, e fálame de que eu non podo dicirlle a vostede que. Pero quen é vostede para prohibirme falar? Vostede deberíame prohibir que lle falto respeto, cousa que non fago. Non lle falto respeto. Simplemente describo realidades e fago as cousas cando estou obrigado a facelas porque as institucións mo piden. Non é por outro motivo. É simplemente lembrarlle aos dous que tan pronto fagan esas contas no seguinte sesión plenario pidan disculpas públicamente por mentir. Nada máis. Sí, democracia ourensana. Sí, vamos a ver. Primeiro, invocando a miña profesión de jurista, nós falamos dunha cousa que é a manifestación de parte. Non conduza nada. A manifestación de parte ten que vir acompañada dunha carga de prova e unha prova. E vostede xa é a segunda vez que dice neste plenario que isto é mentira, que tal, que cual, que minte, pero vamos a ver, é dicir, eu tamén podo dicir, como declaración de parte, o que me dé a gana. As cousas hai que probar. Mire, as 41.000 euros brutos anuais, 41.000 e pico, están publicados na página web desta Diputación. Tamén está publicado na página web do Concello de Ourense o que se cobra por asistencia a pleno, que son 480 euros, máis o que se cobra por asistencias ás comisións, 140 e 150. Son
ao final do mes xa sabemos que hai un montón de comisións. Un concelleiro que cobra indemnizacións no Concello de Ourense por asistencia a plenos e a comisións ven tendo uns ingresos en torno a 1.200 euros ao mes, que hai que sumalos os 41.000 euros que ten. Estamos xa na cifra, isto multiplica por 12 meses, os 1.200, estamos falando de 12.000 euros máis. Por lo tanto, se vamos de 41, sumamos de 12.000, estamos en 53.000 euros. Non sei o que cobra na universidade, pero seguramente máis de 1.000 euros ou en torno a 1.000 euros cobrará 800. Non o sei. En calqueira caso, é unha cuestión de vostede. O único que lle digo é que vostede, a cuestión de incompatibilidade que dice que ten que resolver agora, non tiña que resolverla non acudindo en estes momentos a dedicación exclusiva aquí. Podía ter unha dedicación exclusiva parcial, o 75%. É dicir, é unha opinión miña personal, vale, de acordo, seguramente non son ninguén para dicir que non fale. Pero, bueno, da mesma maneira que vostede fala de miña, saca conclusións, xa lle dixen outro día no pleno do Concello, ainda non empezáramos a gobernar e xa nos estaban acusando por calqueira cousa. Eu, o primeiro documento que vexo que entra do Partido Socialista nesta corporación é unha... Bueno, o primeiro, estamos no pleno de organización, señor Villarino, hai que poñer en marcha as cousas. Entonces, a vostede lle preocupa enormemente a súa situación personal e o mismo pleno de organización trae unha cuestión personal. Vale, de acordo, a mí non me parece ben, sinceramente, e habrá xente, como aquí cada un opina o que queira, e é libre de opinar, que lle parecerá ben e outro lle parecerá ben. A mí, sinceramente, non me parece ben. Non me parece ben porque vostede gustalle moito ver os erros dos demais e os propios non. Bueno, sí, non me sorprenda, vale, perfecto, perfecto. Vale? Vostede, non, para mí, para o noso grupo, entendemos que é unha petición excesiva. Sobre todo, pola coherencia do seu grupo, que, como ben dice o señor Plácido, a interventora, no seu momento, que é unha funcionaria pública, negouse exactamente o mesmo. Bueno, habrá unha razón, pois que expliquen a razón, cada cual ten as súas razóns. Dicir, non é así. A ver, as cuestións son que ter un pouco de coherencia. Xa lle estamos dicindo que vamos a votar que sí. Ahora, que mostrar a noso malestar, a nosa disconformidade ca súa forma de proceder, e despois o que máis gracia me fai, señor Villarino, é que diga, pensei que isto era unha cuestión de trámite. Vostede chega ao Concello de Ourense, temos un montón de cuestións de trámite e aproveita calquera moción de trámite para botarnos en riba e falar do pacto de vergoña unha e outra vez, e agora chega e pide a vostede que den a compatibilidade para cobrar 2 sueldos da administración pública e dice, é unha cuestión de trámite. Bueno, pois mire, é a importancia que lle dá a vostede, é o baremo que ten usted para medir os seus principios. Que me dé unha compatibilidade para cobrar de 2 administracións é unha cuestión de trámite. Bueno, pois para vostede é unha cuestión de trámite, para min e para nós é unha cuestión que di moito de cal a súa preferencia no orden de prioridades. Bueno, pois era unha cuestión de trámite, para nós non é. Dito cual, non vou seguir polemizando porque xa lle dixen que vamos a votar a favor porque xa vostedes sabrá o que hai, pero bueno, quería dicirlo porque tamén teño dereito eu a replicar e a contestar e non tragar sempre con que eu non teño criterio, vamos, e despois dice que me respeta. Non creo que sea moi respeitoso dicir que me estou quedando sin clientes no despacho, vamos, é vostede que sabe. É vostede que sabe. E se o problema, o que diferencia a vostede de un bo e un mal político son 2 cousas. Primeiro, non saber establecer orden de prioridades, dicir que isto é unha cuestión de trámite, e segundo, meterse nos asuntos con falta de información, que é o que lle ven pasando nas últimas datas aquí. Entonces, como non manejen mellor a información, penso que o seu papel como voceiro aquí no Concello vai ser bastante floxo. Grupo Popular, ten a palabra. Gracias, presidente. Brevemente, señor Villarino, eu para nada lle fixen as contas. Fixenme eco dunhas contas que deu o señor Caride, que en todo caso non dudo do que dixo, non o dudo. En todo caso, eu non as fixen. É certo que aquí, se ten vostede dedicación... Señor Gómez Pérez, sabe? Se vostede lle o levámonos ben, non interrúmpame. Vamos a ser educados desde o primeiro día. Hombre. Tranquilices. Antes, cando estaba naquela bancada, estaba máis sosegado. Ben, continúo. Volta. Podo seguir, señor Gómez Pérez. Así me gustable. Bueno, pois quero dicirlle, señor Villarino, que eu as contas escoitei nas do señor Caride. En todo caso, os 41.000 euros, casi 42, se ten dedicación exclusiva aquí, acabamos de aprobalos co seu voto en contra. Está claro, co seu voto en contra. As contas que fixo o señor Caride do Concello parece ser, por o que vexo nos medios de comunicación, que por aí andan. O que cobra na universidade, ni no sei, ni me importa, será o que lle pertenece. En resumen, terá usted a retribución e os ingresos que teña
E me parece ben. Eu simplemente fixen irónicamente un comentario de catar as zapatillas porque lle van facer falta moitas horas para atender todos os frentes que ten. E algúns fastidiados, por non utilizar outra fraseciña, fastidiados. Dispor do seu tempo, por Dios, eu non cuestiono onde usted utiliza o seu tempo, nin vostede o meu, seguro que non. Utilice usted donde poida ou donde queira, persoalmente, familiarmente, políticamente e profesionalmente, como usted queira e donde queira. Eu sou unha persona moi respetuosa e non vai ser usted a excepción. E con respecto ao tan traído tema da señora interventora, pois mire, señor Gómez Pérez, xa que usted está tan locuaz hoxe, a súa intervención no ano 13 foi especialmente pequena. E dice: este suposto de compatibilidade é unha excepción dentro da lei e, polo tanto, debe justificarse por parte da Deputación como interese público. O Grupo Socialista non ten datos, polo tanto, votamos en contra. O seu argumento, ni máis ni menos. O interés público do señor Villarino seguro que o ten claro. Moitas gracias. Moitas gracias. Rematado o debate, as dúas quendas de intervención, sometes a votación esta autorización o deputado Rafael Rodríguez Villarino de compatibilidade. Votos a favor da autorización? Unanimidade. Moitas grazas. Pasamos ao punto 10, que di dación de conta da constitución dos grupos políticos da corporación e da designación dos seus portavoces. Moitas grazas. E pasamos ao derradeiro punto 11, que é a dación de conta das resolucións da presidencia relativas ao nomeamento dos membros da Xunta de Goberno, nomeamento de vicepresidentes e delegacións en deputados provinciais. Moitas gracias. Levantas a sesión, esgotados os asuntos obxecto da orde do día. Bos días e ata a seguinte sesión. Muy bien.